Continuamos en Hoy por Hoy Vigo, estamos en la entrevista dual como cada martes. Na primeira parte de Hoy por Hoy Vigo falamos co arquiveiro canónigo da Catedral de Tui dunha historia que vencellaba e que vencella o Papa León XIV con torneiros en O Porriño, con moitos das súas raíces, pois precisamente que podan estar aí. Imos seguir falando de raíces, imos seguir falando de persoaxes que están dando moitas satisfaccións, en este caso a Ponteareas, o noso invitado, porque ademais ten vínculo de sangue, pero non somente es eso, senón que esa historia que recuperou, antes falábamos con Abelino, que fixo ese traballo de buscar nos arquivos, de documentarse, de tentar conseguir información sobre esa posibilidade, agora estamos falando tamén de un traballo arreo de Roberto Mera para tentar buscar todos os datos da historia de Alejandro Viana, que están recollidos no seu libro Alejandro Viana, a proeza do rescate dos refuxiados republicanos, que está publicado por Belagua Edicións e que ten unha novidade importante a finais deste mes, nada máis e nada menos que tamén vai estar presente este libro, esta historia dun pontareán no Festival Internacional Documental de Cine de Biarritz. Roberto Mera, que tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes, moitas grazas por bueno, non, grazas a ti. En primeiro lugar, claro, cando un di hai unha historia que a coñecías, pero claro, despois hai que documentala, hai que buscar información onde sexa. Como foi ese traballo ata chegar, precisamente agora falaremos desa presenza nada máis e nada menos que nun Festival Internacional de Cine. Bueno, foi un traballo obviamente moi longo, partindo ademais prácticamente da nada, porque había moi poquinha información sobre Alejandro Viana, que era o meu tío bisavó, sí. E a partir do meu avó, que era o seu sobrinho carnal, digamos que me deu unha serie de información moi básica, pois foi o motivo polo que se iniciou esa investigación, máis ou menos no ano 2000, o sea, xa 25 anos, e depois de 10 anos de investigación, muitísimos arquivos, buscando todo tipo de datos e información, tamén en fontes orais, etc., pois se conseguiu recuperar unha parte considerable de toda a súa vida. Esa investigación logo se traduciu bastantes anos despois na publicación deste libro, sí, en dúas versións, na edición en galego e na edición en castelán, donde se fala dunha parte moi pequena da súa vida, pero que é a parte máis épica, non? Digamos que nos últimos 16 anos da súa vida, e en particular entre o ano 36 e o ano 41, na Guerra Civil e un ano e medio en Francia, que é onde vai desenvolver esa actividade humanitaria que é, digamos, o obxecto fundamentalmente dese libro. Logo hai outra parte da súa historia entre o 36, que algún día espero que tamén se publique, que interesa sobre todo aquí, en Vigo, porque ten un papel moi importante na cidade, non? Pero realmente o libro se cinguiu a esa parte por ser a que, digamos, trascende o ámbito local, o ámbito incluso galego, un personaxe, digamos, donde a humanidade que demostrou na súa actuación na protección e na evacuación dos refugiados, pois algo é o que deu pé tamén a que fora seleccionado o libro por esa, digamos, por ese contido épico, pero por ese contido que trascende o ámbito local, non? Festival Internacional de Cinema Documental de Biarritz, que como se chega a este momento de decir, bueno, hai esta obra e outra obra tamén que quero que estean aquí neste Festival de Cine. Roberto. Pois se chega dunha maneira que, ainda que non é un premio en sí mesmo, para nós, para a editorial e para min como autor, é evidentemente un recoñecemento que se suma a outro que xa tivo o libro no seu momento, no ano 22, que foi o Antón premio Losada Diéguez. Exacto, o premio de investigación Antón Losada Diéguez aquí en Galicia, pero é xa un recoñecemento no ámbito estatal, non? España é país convidado este ano no Festival de Cine Documental de Biarritz en Francia, e por ese motivo a Federación do Gremio de Editores de España, que representa 800 editoriais de todo o Estado, digamos, pues se lle deu a opción de seleccionar dous libros que esa Federación de Editoriais puderan considerar merecentes no futuro dun audiovisual. Bueno, dentro de todas as propostas que se presentaron, que foron bastantes, se seleccionaron dúas en representación do Estado español, e unha delas foi este libro, non? Alejandro Viana, en a versión española, La proeza de rescate dos refugiados republicanos, foi unha das dúas seleccionadas, xunto con outras 10 en Francia, que sempre se seleccionan 10 libros tamén, digamos, producións editoriais, que despois desa selección se presentan no propio festival por parte, neste caso, da editorial e da súa directora, de Edurne Baines, que será a persoa que asistirá a ese festival para explicar e presentar. Como se pon en común precisamente entre os posibles
interesados nun proxecto audiovisual, sexa unha película ou sexa unha serie, e tamén precisamente editorial, como se fai ese traballo? Que información che dé? Claro, realmente este festival, precisamente, ter sido seleccionados non implica necesariamente que se vaya a facer un audiovisual. É simplemente como unha criba previa onde a Federación considera que este libro sí ten un contido que merece esa posibilidade. A partir de aí, o festival é un festival fundamentalmente de profesionais, en que aí tamén se proxectan documentais que son seleccionados, participan centos de productoras audiovisuais de todo o mundo, moitas delas moi coñecidas e recoñecidas, e é un festival, digamos, sobre todo de profesionais do ámbito audiovisual e tamén do ámbito editorial, a través desas 12 seleccións de libros, de franceses e 2 españois. Esas editoriais o que fan nese festival é ter contacto directo cos produtores, cos produtoras, para expoñerlle o que é o libro, as posibilidades que ten, e xa é unha cuestión, digamos, máis de carácter empresarial, onde poden chegar a acordos sobre os dereitos da autoría, tanto da editorial como do propio autor, para transmitir eses dereitos a unha produtora que pode estar interesada en convertir o libro nun audiovisual. Pode ser documental, isto é de cine documental, obviamente, pero evidentemente aí hai produtoras que traballan tamén outros tipos de xéneros, por tanto pode ser tamén obxecto dunha serie ou dunha longametraxe, ficcionada, menos ficcionada, etc. Entón, para nós é unha oportunidade, levamos tempo facendo tamén contactos con diferentes produtoras, con directores de cine, algunos moi coñecidos, facilitando esa información por si se podían interesar sobre a figura de Alejandro Viana. Evidentemente, esta selección e poder participar neste festival é tamén un aval para que moitas produtoras se tomen con interese esta historia. Porque falamos dun Schindler Pontareán, falamos de alguén sendo político, porque moitas veces falamos dos políticos, deputado republicano que decide arriscar a súa vida en moitas ocasións, Roberto, para salvar a moita xente, non? Sí, eso realmente é unha historia que xa o dixemos dende o primeiro momento cando empezamos a difundila a través do libro, é unha historia de película, non? Esa parte da súa vida especialmente é moi épica, digamos que ten todos os ingredientes necesarios para, xa non só para un documental riguroso, sino incluso para leválo á pantalla a través dunha serie ou dunha longametraxe. Digo que ten todos os ingredientes porque, efectivamente, ten toda esa etapa da propia guerra, con toda esa fuxida, ese periplo por Madrid, Valencia, Barcelona, logo todo ese drama, toda esa traxedia de cruzar os Pirineos, nesa avalancha humana de 500.000 de persoas que escapan da represión, dos bombardeos, dos asasinatos, e como el, chegando a Francia, e a pesar de que podía refacer a súa vida, marchando a México, unha parte da súa fortuna tiña a salvo, decide quedar en Francia e asumir unha responsabilidade no goberno republicano no exilio referente a, digamos, a axuda humanitaria a ese 500.000 de refugiados. Tanto no que é a vertente da axuda material, de alimentos, de roupa, atención médica, etc., os que estaban neses campos de refugiados nas praias francesas, como, posteriormente tamén, ou en paralelo, esa evacuación a través do flete de máis de 30 expedicións en barco, na que marcharon prácticamente 17.000 persoas, a maior parte delas a América, a México, a República Dominicana, a Chile, e que supuxeron a salvación de todos esos republicanos que estaban en Francia. Todo ese traballo que xa sin mesmos é loable e que ademais demostra a gran humanidade que tiña Alejandro Viana, esa xenerosidade de entrega aos demais, se leva a máxima potencia cando xa coa ocupación de Francia por parte dos alemáns, en lugar de escapar, que podía ter escapado perfectamente, decide quedarse para seguir axudando a pesares... Incrementando o risco, ainda moito máis, claro. Un risco que, ademais, cristaliza nun intento de secuestro por parte da Gestapo e da Falange, no momento que son secuestrados outros personaxes importantes da Segunda República e que son entregados a Franco e fusilados. Él, afortunadamente, como él mesmo conta na súa correspondencia, consigue evitar ese secuestro, o que implica, digamos, o inicio dunha nova odisea, primeiro en Francia, escondéndose perto de Suiza, despois agardando a posibilidade de embarcar coa diplomacia mexicana que lle presta apoio, e finalmente iniciando esa viaxe que debía en 20 días leválo a Argentina, pero que se converte noutra nova odisea por África, onde se miran retidos en Dakar durante prácticamente medio ano, vivindo dentro do barco, Viana axudando de novos refugiados, repartindo diñeiro entre eles que lle envían dende Inglaterra, despois volvendo a Marrocos, onde son internados noutro campo de concentración, con risco de ser repatriados e entregados a Franco,
nun Marrocos que era un protectorado francés, cos nazis campando as súas anchas, e finalmente, pois, despois de moitas vicisitudes, moitas incertezas, e grazas tamén a propias actuacións de Viana coa diplomacia mexicana, conseguindo embarcar nun barco que finalmente si o leva a México, non? Todo eso que viviu a máis en Incluso en situacións límite, Roberto, máis preocupado polos demais que por el mesmo. Sin dúbida ninguna, e ademais el mesmo expresa na súa correspondencia dunha maneira, como digo, moi humana e dunha xenerosidade espectacular, non? Por tanto, tamén lle dá ese punto de que o personaxe merecente dese recoñecemento e a través do audiovisual que permite hoxendía, como todos sabemos, chegar a moitísima máis xente que a través dun libro. O meu objetivo que esa historia se coñeza pola historia persoal e pola historia colectiva tamén que implicou todo iso, e máis nestes momentos donde estamos vivindo a situación, digamos, internacional que estamos a vivir. Tal como está o patio. Realmente todo o que se conta no libro, que outra virtude que ten para que poda ser de interese no audiovisual é que está de plena actualidade, ainda que foran feitos que aconteceron hai pois máis de 80 anos, 90 anos, prácticamente. Está de plena actualidade todo o tema dos refuxiados, os totalitarismos, etcétera, etcétera, por lo tanto, non perden en absoluto a En ese contexto tamén é moi chamativo, Roberto, a comprensión da súa familia, non? O ver como el tiña esa misión que se autoencomendou, e que priorizou precisamente axudar os demais, e a familia foi xenerosa sabendo precisamente pois que podería o mellor sair, ir a México e xa estaba. Especialmente a súa muller, Claro. porque hai que ter en conta que el, o último día que está en Galicia, o 28 de xuño de 1936, cando ven a votar no referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia, se marcha a Madrid, participa na entrega dese estatuto na víspera do golpe de Estado, e cando el marchou de Vigo, o último que se podía imaginar é que nunca máis iba a volver a pisar a súa cidade, a súa vila natal de Pontareas, que nunca máis iba a volver a ver a maior parte da súa familia, e en concreto o último que se podía imaginar é que iba a tardar 11 anos en volver a reencontrarse coa súa muller, non? E en parte, efectivamente, polo que ti comentas, non? Porque podía terse marchado para México e reencontrarse ali coa súa muller pronto, pero dende o 39 ata o finais do 41, que consigue chegar a México en novembro do 41, pois ainda engade 2 anos máis, e a muller ainda tardará varios anos máis en conseguir chegar a México. Por lo tanto, efectivamente, eso tamén ten esa componente familiar e sentimental tan... Pois nestes tempos que corren, tal e como está o patio xeopolítico, seguramente tamén é un bo momento para recuperar e desempolvar estas historias polo que significan, polo que teñen xa non só de importancia e de relevancia política, social, senón tamén de relevancia propia, non? Sí, efectivamente, e ademais, como digo, nestes momentos valores como os que encarnaba Alejandro Viana, valores de xusticia, de xenerosidade, de entrega aos demais, de rectitude, realmente, non está ben que o diga eu mellor porque é parente meu, pero como profundidade moitísimo na súa historia, a súa correspondencia, digamos, a mellor maneira de poder entender os seus sentimentos, non? Porque ele máis era moi expresivo a hora de transmitir a través da súa correspondencia non só o que facía, sino o que sentía, non? E o que sentía por eses refuxiados, pola situación que estaban vivindo, moito máis dramática que a del, que el dentro do que cabe era un privilexiado, non estaba internado nos campos de concentración, tiña outras capacidades para poder sobrelevar mellor a súa situación persoal, pero a súa entrega é realmente impresionante, non? É realmente merecente de que sexa coñecido a través do audiovisual, porque destas figuras que deben ser referentes na nosa sociedade e máis hoxendía, cando moitos des valores están, por desgracia, nesa investigación da correspondencia, dos arquivos, houve algún momento, Roberto, que pensar Alejandro en tirar a toalla ou decir, madre mía, como está o patio? De feito, el non só sufriu con, digamos, co sufrimento, valga a redundancia, dos propios refugiados, como expresa en moitísima da súa correspondencia, senón que tamén tivo moitos problemas dentro do que era o funcionamento desa organización. Hai que pensar que efectivamente o goberno republicano, as forzas políticas que conformaban a Segunda República tiñan tamén as súas diferencias internas, incluso nesa situación tan tráxica e dramática, que non as deixaban a un lado, e el aí se eleva por enriba desas diferencias, e na súa correspondencia moitas veces o demostra, dicindo que el non vai ser partícipe de todo ese tipo de miserias da política, non? Como dicía, demostrando unha vez máis esa categoría moral que tiña moi por enriba desas cuestións e a súa visión humanitaria
por enriba de dos pensamentos políticos de cada quen. El decía que o importante era, o decía máis textualmente, facer o ben, non? Que había que facer o ben con todos os compatriotas que estaban vivindo esas penurias, e sufriu tamén moito, e o di na súa correspondencia, nesas situacións nas que tiña que estar aguantando cousas máis propias desas miserias da política que incluso en circunstancias tan graves como esas a veces afloran. Falabas de tamén moi interesante a súa parte vencellada a nosa cidade, a súa cidade, como é tamén un pouco esa parte, Roberto, que sigues a investigar? Sí, realmente a trayectoria que tivo en Vigo é impresionante, e só esa condición de exiliado e de represaliado a través do exilio é o que explica que logo quedase totalmente oculta e que incluso ainda a día de hoxe todavía non sexa suficientemente coñecida, nin teña ainda os recoñecementos necesarios. De feito, estamos ahora traballando co Concello de Vigo nese recoñecemento merecido xa desde o punto de vista institucional, que esperamos que en poucos meses se poda xa plasmar na práctica, non? El foi un persoeiro no ámbito empresarial de primeira orde no primeiro e terceiro século XX, hai que ter en conta que foi conserveiro, exportador, representante dos exportadores da cidade de Vigo, foi presidente de Tranvías Eléctricos de Vigo, no ámbito social foi presidente do Círculo Mercantil, foi un dos cofundadores del Pueblo Gallego, foi un dos promotores do Estadio de Balaídos nos anos 20. Bueno, poderíamos enumerar infinidade de iniciativas no ámbito empresarial, no ámbito tamén social. Foi alcalde de Vigo, foi tenente alcalde con Gregorio Espino, sustituiu a Gregorio Espino como alcalde por un período breve de tempo, foi deputado na Segunda República, foi presidente de Izquierda Republicana en toda a provincia de Pontevedra, e, por tanto, toda a súa trayectoria antes do 36 o situaba xa con casi 60 anos que tiña no 36, digamos, dentro do elenco dos persoeiros máis sobranceiros da vida política, social e económica empresarial da cidade de Vigo. Por desgracia, como digo, os acontecementos posteriores da guerra e do exilio son os que explican que despois quedara totalmente oculta, non, toda esa trayectoria. Nos vamos a intentar tamén dar a coñecer, ainda que non, seguramente non a través dun audiovisual que poda fructificar neste festival, que onde se centrará máis nesa parte épica, non, e máis que trascendo local, pero intentaremos dar a coñecer, sobre todo tamén a través da colaboración do propio Concello de Vigo, porque realmente se merece ser coñecida, porque tamén hai nesa actividade empresarial, política e social eses valores de xustiza, humanidade, de xenerosidade. El foi directivo da Casa da Caridade, é dicir, unha persoa altruista implicada coa súa cidade, un enamorado da cidade de Vigo, ainda que era fillo adoptivo desta cidade, ele era natural de Pontareas, pero vamos, que tivo un papel determinante incluso no progreso da cidade, no desenvolvemento, sobre todo neses 3 anos do goberno de Espino, entre o ano 23 e o ano 26. Pois Alejandro Viana, La proeza del rescate de los refugiados republicanos, o libro que está aí para que a xente poida mercalo, non? Calquer librería e a través da propia editorial está disponible. E despois agardemos novidades e novas dende Biarritz, dende Francia, que para que poida haber agardemos un documental ou unha serie, un audiovisual con unha historia do noso Schindler pontareano, vigués, galego, que tamén é moi salientable. Moitísimas grazas, Roberto, por contarnos esta historia, e parabéns por estar en Biarritz nese festival internacional, e xa nos contarás a ver se hai novidades. Moitas grazas. Grazas a Roberto Mera, que estivo aquí con nós nesta entrevista dual de Radio e Mais Televisión. Nos de seguida voltamos na radio, con Agustín Vigo temos que falar de Timos 4.0, serán uns intres de agora.